E esta é a sexta vez que estamos en Santiago, pois para manifestar unha vez máis a nosa repulsa ao trazado elixido por esta Consellería para facer a variante de Noia, un trazado que se acaba de aprobar no pasado mes de abril e que contempla uns niveis de afección inadmisibles, con 6 viadutos, un túnel, demolición de 3 vivendas, un percorrido semiurbano polo medio de 22 núcleos consolidados de poboación, 11 vivendas solo no Val da Ponte de San Francisco, que é a auténtica zona cero desta catástrofe ambiental, social e urbanística, pois quedarán 11 casas a carón dos viadutos e dos enlaces que ali se van a construir, e os motivos de acudir hoxe por sexta vez a Santiago non son outros que amosar a nosa repulsa a esa declaración de impacto ambiental que pouco máis é que un panfleto, porque é unha declaración de ambiental ambigua, imprecisa, inconcisa, que pois dá a entender que os niveis de afección pois van a quedar simplemente pois á boa intención dos operarios desta infraestructura, sin que se contemplen unhas medidas reales de protección ambiental daqueles lugares polos que vai discurrir o trazado. Criticar tamén que os afectados non foran recibidos antes da aprobación do trazado definitivo e que non fosen contestadas nin estudadas as súas alegacións. Aquí se presentaron máis de 3.000 alegacións dentro do plazo establecido para elo, e ningún afectado dos aquí presentes, nin dos 3.000 que presentaron as súas alegacións, recibiron aínda hoxe contestación a esas alegacións, non? Entonces non entendemos como se pode aprobar un trazado sin estudiar nin contestar a esas alegacións, nin siquiera recibir a parte principal deste problema, que é a parte afectada. Polo tanto, volveremos a presentar novos escritos pedindo a anulación deste trazado e pedindo tamén explicacións de por que non foron tidos en conta estes escritos, como digo, presentados na manifestación anterior. Obras de momento non hai, nin se sabe, por suposto, cando van a empezar. O que sí hai é un estudio informativo que se publicou o 22 de decembro de 2006 e que ven de ser aprobado agora con a declaración de impacto ambiental pírrica no pasado mes de abril. Como digo, ainda falta o proxecto constructivo, ainda falta o procedimento de expropiación e ni siquiera desde a Xunta de Galicia se dan datas concretas de para cando poderá estar esta variante. A nivel político temos o apoio de 4 grupos, como digo, temos o apoio do Partido Popular, de los Verdes de Europa, de Cidadáns de Galicia e de Terra Galega, e despois temos tamén o apoio de 60 colectivos das comarcas de Muros e das comarcas de Noia. Temos actas de adhesión á proposta combinada da plataforma de 20 colectivos de Carnota, de 30 colectivos de Muros e dunha decena de colectivos de Noia e Outes, incluídas as patronais de empresarios, colectivos do transporte, asociacións de veciños, APAs de colexios, corais, peñas deportivas, etc.